tienes aquí esto ya. Bueno, bos días a todas e a todos. Iniciamos o pleno ordinario do 28 de xullo de 2017. Na parte resolutiva, no punto 1 da orde do día, en primeiro lugar, aprobación do proxecto de Pointegra Xoven da convocatoria 2017 de axudas do Fondo Social Europeo destinadas a integración sostible de persoas mozas no mercado de traballo no contexto do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil. Hai algunha... Entendo que aprobamos por unanimidade. Aprobamos por unanimidade, polo tanto, punto 1 da orde do día. No punto 2, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando un proxecto de seguridade viaria na EP002 o Marco Tomeza Figueirido Pontevedra que garanta a seguridade dos peóns. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Moldes. Bos días. Hoxe teremos unha moción, despois de un pouco visitar a zona e de falar con distintos veciños, e que nos viñan, en este caso, a falar da carretera de Marco Tomeza Figueirido, donde outro día nos expoñían que, bueno, que o dos lombos pois pode estar moi ben, que entenden tamén que non se debe de facer de forma discriminada, pero sobre todo teñen unha preocupación do que é a súa vial. Hai que recordar que este vial xa sufriu varias actuacións con distintos gobernos, que é un vial que no seu día, no 2000, en este caso no 2007, tuvo unha actuación importante, pero ese día, pois en este caso, co tránsito de vehículos que ten, pola proximidade que ten coa propia cidade, e sobre todo, en este caso, coa compatibilidade que ten entre usuarios con turismos e os propios peatóns por estar, en este caso, o camiño portugués, o camiño de Santiago, existe, pois, en este caso, un tránsito moi, moi habitual tanto de vehículos como de peatóns. Logo, nos o que solicitamos neste caso, o que piden un pouco os veciños, é que se dote de beirarrúas, que se fa unha senda peatonil para dar seguridade tanto aos veciños da zona como a eses peregrinos que todos os días e de forma diaria transitan por esa zona. Logo, nos desde aquí facemos un chamamento a que se estudie esta petición que fan todos os veciños de dotar esta estrada de beirarrúas e, sobre todo, en este caso, pois de darlle resposta á súa demanda real que é a dotación dunha zona segura, dunha senda peatonil, para compartir tanto os propios veciños que son usuarios diarios desta zona como os propios peregrinos que, en este caso, se achegan a nosa cidade. Moitas gracias. Señor Mosquera. Grazas, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Antes de nada, diría que decirlle aquello de quen te ha visto e quen te ve, ¿verdad? Porque o outro día, no último pleno, como tiña aquí unhas cuantas persoas, ¿no? Con actitude bastante exaltada, diría irracional, pois o señor Molde estuvo especialmente agresivo, ¿no? O sea, os lombos eran malísimos. Está escrito incluso na moción, hoxe xa non o dixo, hoxe igual os lombos son bons, hasta poden estar ben, ¿verdad? O outro día era as plagas bíblicas para darlle polo pé, non aos que trouxeron aquí. Claro que despois resulta que o que estuveron traballando parece que non foi para ustedes, non? Foi para Ciudadanos, que foi a que se foi a colocar nunha chapa que eu quero, que era a chapa, para colgala no despacho, a ver se a consigo. A ver se consigo esa chapa, non, do generalísimo Mosquera e tal, non? Pero a agresividade que tuvo outro día, verdad, foi absolutamente exagerada e hoxe, pois, quere sacar o barniz de, en fin, de prudente, de sensato, ademais, que creo que xa é un poquinho tarde. Pero, ainda así, con respecto á estrada en sí, é dicir que comete unhas cuantas equivocacións. Esa estrada estuvo actuando a Diputación 25 anos, a cachiños e sin un proxecto xeral. Efectivamente, acabou no 2007 a última actuación, ¿verdad? Pero daquela mismo, hubo unha, mire usted de cando estamos falando, había unha persoa que era vicepresidenta da Diputación, que se chamaba Teresa Pedrosa, que agora está en outros cargos en Vigo, que resulta que foi por ali a pintar unha senda,
É unha beira rúa desde 2007, mire que non tuveron tempo, antes do 2007, porque ela rematou aquí no 2007. Mire que non tuveron tempo a facela, e non a fixeron, non a fixeron. Claro, cal é o problema para que non a fixeran? Pois mire, é moi fácil, eu non sei se vale a pena contar aquelo do camión, non? Que un listo vai co autobús e quere pasar, o autobús mide 2,50, quere pasar por unha ponte que ten 2 metros. Entón, poden-se discutir, non? A cada cal máis listo, se por onde non pasa, por arriba ou por abaixo. Hasta propoñen desinchar as rodas a ver se así pasa, pero claro, as rodas non teñen medio metro e non pasa de ninguna maneira. Pois iso é o que sucede aquí. É o que sucede aquí. Non pasa, non colle. Pode discutirse colle pola dereita ou pola esquerda. Non colle, non colle. Entón, como non colle, a única solución é a que se aplicou, que probablemente haxa que reforzala. Haxa que reforzala. Haxa que poñen máis lumbos para que os coches vayan suficientemente a modo como para que non sean un perigo para peóns, os que veñan a cabalo, os que veñan en bici. Porque non hai outra solución. E claro, virnos pedir aquí algo que ustedes foron prometer para a campaña electoral do 2007, hai 10 anos, e que estuveron aquí na Diputación hasta 2015, e que non fixeron, obviamente, porque non calle, nin por arriba nin por abaixo, non colle. Pois, como a quen di, e tal. Aquí todos enxeñeiros, pode haber algún veciño que co favor, mentras uns iban a pitarlle de noite aos que pidieron os lombos, e outros, pois non queren lombos para poder correr, e outros teñen esa rúa, esa estrada cargada de tráfico, porque queren escapar da 550, porque pode haber atascos ou pode estar a Guardia Civil para controlalos, verdad? Pois cada un pide o que quere, pero o asunto é que non colle, que quere que lle diga, o sea, non colle. Entón, xa o Concello de Pontevedra está intentando facer unha senda fora desta estrada, etc. Pero o que ustedes piden é que non colle. Poñámonos como nos poñamos. Excepto, pero en todo caso, podían iros facelo, que xa levan 10 anos con isto, Partido Popular, excepto que diga a luz que hai que tirarlle a casa. É máis de un, probablemente. Entón, eu comprendo que no fragor do pleno pasado en que creeron que tiñan aí as nonos que querían correr, ademais, por desgracia, case se mata un en Pontareas aqueles días, como usted sabrá, dos que andaban facendo carreiras por aí, pois no fragor ustedes se metan neste lío, pero ou non sabe os antecedentes ou está terxiversando moi seriamente a realidad. Non colle, por tanto, van votar en contra, non poden votar a favor de facer algo que sabemos que non colle, pero non lle colle a ustedes, Non lle colle a ustedes no seu momento durante 8 anos que non foron capaces a facelo. Gracias, señor Mosquera. Señor Moldes. Señor Mosquera, vamos a ver, non repetimos o mismo, non sei se con máis intensidade ou menos que ao pasado pleno, pero vamos a recordarlle varias cousas. Primeiro, os lombos, inda que vostede quere ser abanderado dos lombos, nesta institución xa se facían lombos. O que pasa que antes os lombos pois se facían en núcleos urbanos, se facían consensuados coa xente, logo o grupo provincial do Partido Popular non está en contra dos lombos, pero sí que está en contra dos lombos indiscriminados. Logo, vostedes, ao mellor, o que teñen un pouco que reflexionar é que nun tramo de 1,5 km, ao mellor colocar 18, 19 ou 21 lombos, ao mellor non é o maior razonamiento. Logo, por que se trae aquí esta moción? Porque, mire, porque os propios veciños de Tomeza, como vostede ben dixo, se vostede lle vai instalar 18 lombos, moitos se preguntan, mire, lombos sí, pero con sentidiño. E despois, a parte dos lombos, non é a única solución que pedimos. Os lombos nos parece moi ben, sempre cando que non sexan de forma indiscriminada, pero temos outras prioridades. Logo, por que sale isto? Porque hai veciños que din, non entendemos que nos veñan a instalar lombos cando nin tan siquiera temos beira rúas. Que é difícil xestionar? Claro que sí, pero por moito que vostede diga, en este caso, a día de hoxe, a única corporación, o único equipo de goberno desde esta casa que invirtiu algo foi aquel do Partido Popular. Vostedes, hasta día de hoxe, pois as obras que se fixeron, que no seu día, que na actualidade quedan insuficientes, seguramente, pero existía unha predisposición en actuar, en negociar, en facer ensanchamentos. Vostedes, como vostede di, como é complexo, non vamos a facer nada, aquí vostede di que hai que tirar casas, o mellor sí, o mellor no, pois neste caso, o que sí queda claro é que existe unha predisposición para actuar en este caso e que actuvo foi cando gobernou o Partido Popular. Ora que están vostedes, neste caso, vostede como vicepresidente, parece que non aposta polas beirarrúas nin polas sendas peatonales en Tomeza.
Despois di que, nós traballamos, mire, nós traballamos para os veciños. E yo dixen outro día, vostede está empeñado en falar dos que fan carreiras e demais. Eu, se me permite, que a mí non me gusta darlle consellos a nadie, pero a miña humilde opinión é a eses que vostede di que fan carreiras, fraco favor lle fai vostede promocionándoos. Pero se vostede sabe quenes fan as carreiras, o que ten que facer é unha tramitación e denuncialos. Nos aquí o que vimos a falar é de que os veciños de moitos lugares, Santa María de Xeve, Verducido, Tomeza, e moitas zonas do rural de Pontevedra, non entenden que vostedes fagan actuacións sin falar con eles. Vostede outro día me falaba de que o Consello Parroquial de Verducido, resulta que non existe ese Consello Parroquial. Logo, vostedes o que teñen que facer é escoitar a xente. A xente non está en contra dos lombos. O que está en contra é que vostedes en quilómetro e medio lle planten 20 lombos. E o que está en contra é que non teñan beira rúas e que lle poñan lombos. O que está en contra é que non teñan agua potable, que non teñan traída saneamiento e a primeira actuación sexan os lombos. Logo, nada máis. Nos non vimos aquí a facerlle a vostedes unha guerra. Pero vostedes o que teñen que facer é reflexionar, porque a xente non creo que proteste por protestar, señor Mosquera. Estamos debatindo unha moción para falar sobre un proxecto de seguridade viaria na EP002 o Marco Tomeza Figueirido. Saben que sou bastante flexible, pero parece que estamos debatindo a moción que saliu rexeitada no anterior pleno. Por lo tanto, eu os pediría con todo cariño que intenten centrarse na moción de hoxe, aínda que se vai por outros derroteiros. Pois nada, que vaya. Señor Mosquera, ten a palabra. Sí, señora presidenta, gracias. Pero é que o asunto é que a moción vai de lombos. A moción vai de lombos, claro. Ese é o problema. Entonces, hai un sitio onde non colle, repito, a señora Pedrosa, que anda de vicepresidente, foi a pintalo ali, bueno, o papel aguanta todo, o sea, non pasa nada, e non colle. E pasaron 8 anos intentando facelo, e non colle. Este goberno, co Concello de Pontevedra, obviamente, que foi que nos pideu, adotou unhas medidas precisamente para resolver o problema de seguranza viaria. E que fixo? Poñer lombos, que eu que non quero PP, aunque aquí veña a dicir que sí. E logrou, o sea, vanse colocar en 200 sitios en toda a provincia, por aí, e en algún sitio en que logrou. Que pasa que se enganou, enganouse, que non están facendo son outros, eran do PP, pero posiblemente se pasen a Ciudadanos. O sea, probablemente o señor Moldes meteu un lío o PP de Pontevedra, que outro día quería votar a favor de colocar máis lombos, porque dase conta que hasta os seus propios votantes o queren. Hai uns que non, que precisamente anda Ciudadanos abandeirando. O señor Moldes meteu en un lío o propio PP. Eso é do que estamos a discutir. Home, eu, todos os enxeñeiros, me parece fantástico. Eu creo que andamos escasos de enxeñeiros, e ven que todo o mundo xoga enxeñeiros, pero que resulta que os lombos que estamos colocando nesta tandada do Plan Móvese, prácticamente ningún cumple ninguna recomendación ou norma, que non é de aplicación, pero norma, en canto a distancia, están todos máis separados do que din a recomendación sobre as normas. A recomendación está entre 50 e 150 metros, como máximo 150, e outros poñen 100. E a veces estamos colocando a 300. Por lo tanto, por aí tampouco. Todos enxeñeiros, todos especialistas, un campo difícil, é buísimo. Eu creo que despois desta polémica dos lombos vamos a exportar auténticos especialistas en lombos que probablemente vai ser un futuro laboral. Pero as cousas están como están. Esta diputación ten a súa experiencia boa e mala, e polo tanto hai que aproveitala. O certo é que a provincia de Pontevedra sigue sendo a máis perigosa en accidentes de todo o Estado, a que ten os seguros máis caros por culpa da sinistralidade, e todo o que fagamos vale a pena. É curiosa que, mente, cando estamos facendo, quen se opón o PP desta diputación, que rompendo con unha trayectoria. O que hai de fondo son dúas concepcións distintas. Un é darlle a razón a todo o mundo, aínda que vaya en contra das normas máis elementales, e outra, pois, ser sensatos e responsabilidade. Por certo, que lle está afectando tamén no Estado, que lle está subindo a sinistralidade en picado, precisamente por non ter un discurso moi claro, moi clariño, sobre que a seguranza viaria está por riba de todo, e deixémonos alimentar. Bo favor lle están facendo ustedes a DGT. Están facendo un favor terrible. Terrible. Por favor, sean un pouquinho sensatos. E ademais, en todo caso,
remato, agradezolle o tono, verdad, esa bipolaridade que ten o señor Moldes, que un día se nos pon aquí arrebatado que vai a saltar a Bastilla a cabalo dos que non queren lombos, e outro día, pois, di que os lombos son moi bons. Señor Mosquera, rematou o seu tempo. Eu vou a dar 10 segundos máis ao señor Moldes que empregou o señor Mosquera. Ten agora para pechar o debate, señor Moldes. Señor Mosquera, varias cousas. A primeira é que, inda que vostede está empeñado en sempre utilizar términos factor vía, a día de hoxe o 90% dos siniestros que se producen son por culpa do factor condutor, factor humano. Eso non hai debate. Logo, eso teno que ter claro. A día de hoxe o 90% dos siniestros que existen son por causa do factor condutor, factor humano. Eso teño claro. E a partir de aí eu vou facer unha invitación. Vaya vostedes a xuntos veciños de Tomeza, máis que falar de normas e demais, aplique o sentido común, escoiteos, e a partir de aí non pasa nada. Cando un é un representante público, o menos que debemos de facer é falar cos veciños. Logo, vostede vai ali, explíquello, si ten que falar de lombos e defender a súa postura, defenda a súa postura, pero a partir de aí tamén é importante que escoite os veciños, que ao mellor, algunha vez, non só ten vostede a razón, porque a veces cando un pensa que só ten a razón ou está no poder da razón, pois ao final se equivoca e queda aislado. Logo, vostede escoite, vai ali cos veciños, que non pasa nada, escoita a todos os veciños, non por ter unha opinión distinta nos crucifique, non digas que son promotores de carreiras, nin cousas raras, habrá de todo, habrá de todo, pero como en todos os aspectos da vida. E non pasa nada. Logo, nos, desde o Grupo Popular, a invitación que lle facemos é, como vostedes, como ben decía, sempre son mellores que o Partido Popular, pero, en este caso, os feitos son os que son. De momento, a día de hoxe, cando esta institución estaba gobernada polo Partido Popular, se actuou nese vial. Logo, nos invitamos a que vostede vaya ali e intente facer unha actuación que a mellore, que o faga sin ningún problema, que nos llevamos a aplaudir, non hai ningún problema. Pero non pasa nada porque vostede se reúña cos veciños e intente facer unha actuación para os veciños de Tomeza. Moitas gracias. Ben, rematada o debate desta moción, a sometemos a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 11 a favor e unha abstención. No punto 3 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular pola que solicita un plan de dotación de parques infantís para os concellos de menos de 50.000 habitantes. Para a súa defensa, ten de novo a palabra o señor Moldes. Sí, vamos a ver. Esta moción, pois, nos apresentamos, en este caso, desde o Grupo Popular, pois intentamos manter periódicamente reunións con colectivos, con alcaldes e visitamos todas as comarcas. Seguramente, se vostedes aceptaran esa petición de reunión que hai con todos os alcaldes da provincia, seguramente este sería unha das peticións que lle trasladarían. Moitas veces desde aquí se fala que o Plan Concellos pois, é a solución para todos, pero existen outras líneas de actuación que son importantes e interesantes e que os propios alcaldes trasladan. Esta é unha delas. No seu día, desde a Diputación, se creou unha línea para dotar de parques infantís os distintos concellos desta provincia, e resulta pois, que foi unha liña que foi totalmente utilizada e totalmente demandada por todos os alcaldes e, sobre todo, por todos os veciños. Logo, nos, o que propoñemos aquí é dúas cousas. Por un lado, que se cree unha liña de actuación para crear parques infantís en concellos de menos de 50.000 habitantes, porque, sobre todo, o demandan os veciños. Logo, nos entendemos que a día de hoxe, pois, eses parques homologados pois, teñen un custe e entendemos que se debería de buscar unha fórmula ou firmar convenios donde unha parte o fagan os concellos e outra diputación ou a diputación que financie o 100%, o que vostedes, en este caso, pois, entendan que é o que se poida facer, pero, sobre todo, dar atención a eses veciños que están solicitando, pois, en cada lugar, en cada zona, a dotación de parques infantís. E, por outro lado, entendemos que xa aqueles parques que existen, en moitos casos, hai que facerlle un mantemento, que isto, pois, guardaría bastante relación e similitude co tema dos campos de herba sintética.
A veces hai que pensar en crear novos espacios, en facer novas obras, pero tamén tan importante como crear novas actuacións é como manter as que xa existen. Logo, nós, nesta moción, entendemos que é unha moción moi construtiva, que se pode aprobar sin ningún tipo de problema, porque, sobre todo, ben, nós o único que facemos aquí é trasladar unha petición dos alcaldes e dos propios colectivos. Logo, nós o que lle pedimos é quitar unha línea de actuación para crear novos parques infantís en concellos de menos de 50.000 habitantes e tamén unha línea de mantemento para aqueles parques que xa existen, pois poder facer as reparacións adecuadas e, en moitos casos, tamén, pois facer actuacións de novas homologacións ou de mantemento. Logo, nós desde aquí facemos un chamamento a todos os grupos para que apoien esta moción e así pois dar resposta a unha demanda que fan todos os alcaldes. E, sobre todo, tamén aproveitamos a que dunha vez por todas pois fagan unha reunión con todos os alcaldes para que, de alguna maneira, poidan vostedes escoitalos directamente e nos entendemos que esta vai ser unha das peticións que lle van a facer a maioría dos alcaldes. Moitas gracias. Gracias, señora presidenta. Vamos a ver, eu creo que hai unha idea que se pode compartir ou non que non se quere asumir por parte da oposición. Aquí estáse partindo un principio, autonomía, polo tanto, mandas os cartos incondicionados, e corresponsabilidade. Pero dúas cousas van xuntas. Non pode haber autonomía sen corresponsabilidade. Claro. Entón, isto de inocente non ten nada. Mira, hai concellos na provincia, hoxe mesmo, por exemplo, foi a xunta de goberno Bayona, ou Bueu, que sexa, que parte dos cartos do plan concellos o adican a parques infantís. Entón, facemos unha liña pa aqueles en que non queren dedicálo, non, é cousa deles, é cousa deles, que fagan o que queiran. O sea, primamos os que non o fan, bueno, e os que non sosteñen a iluminación pública tamén facemos outra liña. E os que non asfaltan certos camiños tamén facemos outra liña. Bueno, entón, suprimimos a autonomía, vale, mandamos todos os cartos condicionados, liña A, B, C, D, 50 liñas, e que cada un se vai acollendo a que poida, e privamos sempre os incumplidores. Claro, que é absolutamente incompatible. É absolutamente incompatible. Facemos unha liña ahora para isto, moi ben, e os concellos que xa os teñen e se preocuparon non se poden acoller. O sea, estamos primando os que abandonaron isto. E os que non abandonaron, os que atenderon esta parte, collerán e pedirán os que queren pois, para asfaltar os camiños que non van a ningún lado, porque iso teñen abandonado en favor disto, vale? Entón, desaparece. Desaparece esa autonomía, claro, é que cada concello ali ten que debatir se quere unha cousa ou outra. Ali habrá oposición, habrá veciños, habrá un goberno, e que debatan ali. Nos mandamos os cartos e que o adiquen. E, por certo, están facendo bastantes concellos. Entón, este tipo de peticións, ben, que queren? Que saquemos un millón ao plan concellos e o dediquemos a isto? Pa primar os que non atenderon? Non, é malo de entender. E siguen sempre co mismo, siguen sempre co mismo. Bueno, se queren que lle controlemos os concellos o que fan, pois non o vamos a facer, non son os nosos principios. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días a todas e a todos. A verdade é que bueno, cada día, cada pleno traedes un tema, non? Un día son os parques, outro día son as estradas, e o importante é intervenir e influir nos gobernos municipais. Non deixarlles a eles que tomen as súas propias decisións como se fosen gobernos menores que tiñan que ser tutelados polo Partido Popular. Non, eso non é o modelo. O modelo da nova Diputación é outro. É un modelo onde lle deixamos os concellos, os gobernos elexidos democráticamente que tomen as súas decisións, sean da cor político que sean. Por eso imos votar en contra, porque non estamos de acordo con que as axudas sean condicionadas. Nin para parques, nin para outra cousa. Nin para parques, nin para outra cousa. Eu entendo que teñen que facer oposición, entón, cada pleno, de forma recurrente, pois traedes unha nova alternativa. Pero que é facer oposición e como diputados provinciales é construir na base da autonomía local que nos defendemos. Porque nos defendemos un financiamento local con subvencións incondicionadas, que sean os alcaldes, as alcaldesas
os gobernos dos distintos concellos os que tomen as súas decisións. Pero sorpréndeme moito, señor Moldes, porque este debate xa o tivemos na sede da FEGAN e na sede da FEM. E aí os alcaldes do Partido Popular defenden a autonomía local e defenden que non se lle condicione as accións nin as subvencións. Por unha sensela razón, se nos sacamos do plan concellos ahora 2 millóns de euros e os adicamos a parques infantís, estamos obrigando a todos os alcaldes, a todos os concellos que fan un parque infantil. Cando mellor esos cartos os queren destinar a outra necesidade que ten a súa cidade, a súa vila e o seu pobo. Eu creo que insistimos de forma continua, de forma reiterada, que crean a autonomía local, que crean a democracia, que crean neses cidadáns e nesas cidadás que votaron os seus concelleiros e os seus concelleiros votaron os seus alcaldes. E veñen vostedes aquí a pedir que lle digamos aos alcaldes e as alcaldesas que teñen que facer nos seus povos. Non, eles son os que deciden, porque así o decidiu os cidadanos. Eles teñen os recursos para dedicar as súas prioridades. Non creemos no café para todos. Volvo a decirlle, creemos na autonomía local. Así que non imos apoiar proxectos de axudas que se dediquen e se decidan por outras administracións. Teñen que ser os concellos os que podan decidir. A vostedes gustalles máis impor axudas ou incluso ser capaces, non, de decir o que hai que facer nos distintos concellos. Ese, señor Moldes, é un modelo antigo. Permítame que lles diga, incluso é un modelo caciquil. Pero falando de cifras e falando de números, no ano 2003 ou ano 2015, a anterior presidencia do Partido Popular nesta diputación adicou 5.267.700 euros a parques infantil. No que levamos de mandato, que eso significa 438.000 euros cada un dos anos de mandato do Partido Popular nesta diputación. Ese é o famoso plan que tiñan de parques, un plan que se sacou a última hora de prisa correndo nun período electoral como todo o que fan. Nos queremos nos cidadáns, non queremos nos períodos electorais. Nos no ano 2016 adicamos 869.151, moito máis que os 438.916 que adicaron nos gobernos do Partido Popular. Pero adicamos nos concellos que eles os solicitaron. O adicamos nos concellos que os alcaldes e as alcaldesas seleccionaron. Pero no ano 2018, o Partido Popular, por ese prorrateo, invertiría 438.000 euros en parques infantil. No ano 2017, esta nova diputación invertiu en parques infantil 810.455 euros. Nos concellos, que os seus alcaldes e as súas alcaldesas decidiron que querían invertir en parques infantís. Este goberno non vai impor inversións aos concellos, sean do cor político que sea. Este goberno vai a respetar a súa autonomía. Vostedes se obrigan a ter que facer as obras e vostedes decidían que obras se teñen que facer. Nos non vamos a entrar nese xogo. Vostedes tomaban as decisións que tiñan unha única motivación electoral. Nos deixamos os concellos que tomen as decisións. Todas as obras de parques infantiles da etapa do Partido Popular aprobáronse un mes antes das eleccións municipais. Rematou o seu tempo, señor Regades. Señor Moldes, ten usted a palabra. Sí, señor Regades, como eu vexo que vostede domina a lectura, no orden do día, cando falaba que nos tiñamos que falar para decir algo, no orden do día, se vostede lee, ao final si quita os puntos do Partido Popular é que non hai nada. Logo, cando nos di que é por falar, non, é que aquí o único grupo que traballa nos plenos e que os prepara e que trae propostas é o Partido Popular. Se vostede retira todas as mocións que presenta o Partido Popular, o pleno queda baleiro. Non ten contido. Despois, por outro lado, usted fala de sacar. Eu creo que non entendeu ou non leu a moción. Nos non falamos de sacar, falamos de poñer. Pero que sucede? Falamos de poñer algo que teña unha demanda real. Logo, aparte do plan concellos, se poden facer liñas específicas, como vostedes fan no que queren. Vostedes fan liñas específicas para o compostase, vostedes fan liñas específicas, para os, en este caso, para as comunidades de montes, en algúns casos que non teñen moito éxito. Inda que se despois se di que se vai a volver a abrir un plazo porque tuvo moito éxito, realmente se abre un plazo porque non tuvo éxito. Logo, conforme a parte do plan concellos se quitan outro tipo de liñas, pois non pasa nada.
pero, por favor, entendan o que nos lle propoñemos. Non falamos de sacar do plan concellos. Bastante lle sacanse. Xa sacaron axudas aos colectivos culturales, colectivos sociales, asociación de veciños. Nos non falamos de sacar, falamos de poñer. Logo, conforme vostedes quitan liñas específicas fora do plan concellos, quiten unha nova. Logo, está moi ben falar de democracia, de non sei canto, bum bum, todo moi ben. Pero nós por que temos que traer isto aquí? Porque vostedes non queren recibir os alcaldes. Nós o único que estamos facendo é trasladar peticións dos alcaldes, toda a autonomía dos alcaldes. Nós nos reunimos periódicamente cos alcaldes en cada comarca e eles son os que nos trasladan as nosas peticións para traer estes plenos. Nós o único que estamos facendo é de portavoces deses alcaldes, que é o que deberían de facer vostedes. Pero se vostedes nos veñen aquí dar unhas leccións, que queda moi ben, o papel, como dice o señor Mosquera, soporta todo. Os eslogans quedan maravillosos, democracia, non sei cuánto, moi bonito todo. Ah, os feitos. Os feitos son que vostedes, hai cantos alcaldes con petición e solicitud de reunión que non son recibidos nesta casa. Cantos colectivos pediron reunión nesta casa e non son recibidos. Eso é democracia, eh? E é a súa obligación recibir alcaldes colectivos, sexan da cor política que sexa. Porque vostedes, por moito que repitan e digan, non é que antes, mira, antes non sei, pero aquí se recibía todo o mundo. E prova delo está as inversións que se fixeron en todos os concellos. Logo, por moito que vostedes queiran repetir, aí están os feitos. Hoxe en día, nesta casa temos un asesor que antes era alcalde, que foi no seu día o que máis recibiu daquela libre designación. Por moito que digan vostedes. Logo, está moi ben o que din, pero vostedes non reciben nin a colectivos, nin a veciños, nin a alcaldes. E iso é democracia. Iso é democracia. O demais é palabrería barata. Logo, non só que lle pedimos, como vostedes non reciben os alcaldes, é que os escoiten e que non lle quiten do plan concellos, que lle poñan. Rematou o seu fácil tempo, non quitar moldes. Señor Regades. Ai, señor. Vamos a ver, señor Moldes. A verdade é que eu lle recoñezo a súa valentía, non? Porque di cousas que hai que ser valientes para poder decías. Eu recoméndolle, usted dice que este grupo leemos. Eu recoméndolle que lea un pouco máis, que traballe un pouco máis. E seguramente, se lera un pouco máis, se traballara un pouco máis, pois non traía estas mocións que trae o Pleno. Porque me parece o milagro dos peces e dos panes. Di, ah, eu non lle falo de sacar, lle falo de poñer. Oigan, ustede diputado, que me vai decir? En a súa bancada hasta ten algunha muller que foi interventora da función pública. Me vai dicir que se pode poñer sin sacar? Usted que me está dicindo? Usted que me está dicindo? Ten que haber un equilibrio. Os orzamentos son así. Ingresos e gastos. E ten que estar equilibrado. Se usted dice que pon, de donde quita? Usted está facendo trampa. Como sempre. O Partido Popular sempre fai trampa. Os alcaldes nesta nova diputación non só reciba a presidenta, que os reciba a todos, sin importar o seu cor político. Todos os diputados non só recibimos cando nos solicitan, senón que lle escollemos os teléfonos a todos os alcaldes, sean do cor político que sean, a calquer hora, do día ou da noite, señor Moldes, do día ou da noite. E se quere, pregúntelle aos seus alcaldes, aos do Partido Popular, se o que estou dicindo é verdade ou é mentira, porque lle van a decir que é verdade. E despois, claro, me decía un eslogan que a mí me encanta, non? Falan os feitos. É verdade, falan os feitos. E os feitos desta nova diputación é que creemos na autonomía local, que creemos e decimos que decidan os alcaldes. E claro, antes lle decía que leran un pouco máis e que eso lle faría traer a este pleno mocións máis construtivas e agora tamén lles digo traballar un pouco máis, non? Porque a verdade que nos digan que estas mocións son de traballo, non, estas mocións son recurrentes. Ustedes, en cada unha das accións que hai, en cada un dos plenos que hai, pois nos veñen con mismo. Hai que facer un plan especial para facer campos de fútbol, hai que facer un plan especial para facer parques infantís, hai que facer unha moción especial para traer campos de petancas. Non, señor diputado, o que temos que conseguir é que os alcaldes e as alcaldesas decidan, e van a decidir ben, e van a ser capaces de que fagan as actuacións nos concellos que os veciños e as veciñas requiren. Porque eu volvo a decir, se eu fago un plan de parques infantiles, se construirán parques infantiles en sitios que non se necesitan por non perder esa partida. En cambio, se lle dou unha partida incondicionada, as alcaldesas e os alcaldes decidirán en que queren asignar e donde os recursos que dende aquí
dende este plan concello, un dos plans concellos máis ambiciosos de España, e, por suposto, o plan concellos con máis recursos da historia da Diputación, adicamos dende esta remato nova Diputación. Remato o seu tempo, gracias. Señor Regades. Señor Moldes, ten dos minutos. Sí, dúas cousas. Unha... Ten a palabra. Se... Marque. A ver, señor Regades, varias cousas. Volvo a decir, está moi ben que vostede diga aquí que reciben a todo o mundo. Eu non sei se os alcaldes logo protestan por protestar. Eu a última semana escoitaba o alcalde de Sanxenxo, a alcaldesa de Olla, eu a de Moraña, logo hai moitísimos alcaldes. Nos pode decir cantas solicitudes, ou se quere yo pedimos por escrito, que nos diga a relación de solicitudes que hai con peticións de reunións coa presidenta dos alcaldes da provincia. Se quere yo pedimos por escrito. Tamén lle pedimos por escrito que nos dixeran un informe do que le van gastado no compost e non o recibimos. Logo, se quere, tamén lle pedimos que por escrito que nos diga cantos colectivos pediron reunións coa presidenta e a día de hoxe non foron recibidos. Ou cantos colectivos pidieron intervir no pleno e non se lle foi permitida. Se quere, yo pedimos por escrito, non hai ningún problema. Se vostede prefiere lelo en vez de escoitalo, yo pedimos Regades, por escrito. Por favor. Logo, a partir de aí, como vostede fala que escoitan autonomía, vostede pode decir cantos concellos fixeron a solicitud, por exemplo, do tema das comunidades de montes? Logo, se vostedes recibiran os alcaldes, se vostedes escoitaran os alcaldes, e se vostede o que di pa fora o metese para dentro, e realmente creese que os alcaldes teñen autonomía, o recibirían sin ningún problema. Vostedes hai unha petición, si pode, evite interrumpirme, que eu escoitei a vostedes sin ningún tipo de problema. Señor Regades, por favor, deixe que remate. Logo, moitas gracias, señora presidenta. Logo, se vostede mira nese rexistro de entrada cantos alcaldes solicitaron reunións, se vai a dar conta que está equivocado. Eu non quero dicir que vostede minte, como vostede nos acusou a nós. Eu digo que vostede está equivocado ou non tenga información correspondente. Pero son varios os alcaldes, os colectivos, que piden reunións e non son recibidos. E nós, o mellor para vostede invertir en parques infantiles é un gasto, para non ser unha inversión. E entendemos que é unha inversión necesaria. Rematou o seu tempo, señor Regades, por favor. Como señor Moldes fixo tantas alusións á presidenta da Deputación, me vexo na obriga, no mesmo seu bo tono, respostarlle que eu recibo a todos os alcaldes, con dúas excepcións, e xa para que quede claro, e os saiba todo o mundo, eu non vou a recibir os alcaldes e as alcaldesas que me insultan gravemente, que os saiba vostede, non os vou a recibir, por unha cuestión de principios, non os vou a recibir. E os insultos, ou me gusta, os insultos, sabe todo o mundo, sabe, incluso hai unha sentencia. Polo tanto, non os vou a recibir cosa distinta e que non vai a atender as súas reclamacións. Que eso sí que o vou facer. Pero recibilos e quitarme fotos con xente que descalifica gravemente, xa lle digo que non o vou a facer. Dous. Tampouco me vou a reunir con alcaldes que son produtos de moción de censura. E tamén é por unha cuestión de principios desta presidenta, que vostedes poden considerar que son adecuados ou inadecuados, porque teñen vostedes a libertade de facer as valoracións. Pero tamén, para que os saiba toda a xente, non me vou a reunir cos alcaldes e alcaldesas produtos de mocións de censura, porque vai en contra dos meus principios políticos. E, polo tanto, que quede claro, eso sí, vou atender as súas reclamacións que as poden presentar. Con todo o resto dos alcaldes, me reunín absolutamente con todos. Eu teño un listado moi grande de alcaldes donde o Partido Popular non solamente non o recibirán nunca, sino que nin siquiera foran a ese concello. Estamos a falar de Silleda, de Catoira, de Caldas, de Poio, de Tomiño, de Aguarda. Esos alcaldes, que non eran do Partido Popular, solicitaban unha e mil veces reunións e non se lle daban cos gobernos do Partido Popular. Non somente eso, señor Moldes. Esos mesmos alcaldes teñen solicitado entrevistas coa Xunta de Galicia para temas tan importantes que son competencia da Xunta de Galicia, que, como que ten que ver, coa auga. E sabe
que levan 6 anos, 7 e 8 esperando a ser recibidos. Polo tanto, claro, esta presidenta leccións non admite ningunha. Eu podo cometer erros e se os cometo, os asumo, non hai ningún problema. Non fago todo ben, yo aseguro, señor Molde, sería perfecta e non son perfecta, pero eu teño recibido a todos os alcaldes e alcaldesas, a todos os que me solicitaron, coa excepción de esas dous, valga a redundancia, excepcións, e non os vou a recibir. Que quede claro tamén que non significa que non lles preste atención, que lle vou a prestar exactamente igual a mesma. Pero non sou eu, eh? Todos os deputados e deputadas que están aí, todos se teñen reunidos cos alcaldes e as alcaldesas. Como nunca se fixo, como nunca. Exactamente igual, señor Moldes, que con todos os colectivos que os solicitan, todos. Eu todas as semanas teño unha carpeta vermella que pon presidencia con todas as peticións e o recibimos a todos e a todas. E se non o fago eu, o fan os deputados e as deputadas. Todos, non hai colectivo que non recibamos a todos os que solicitan, absolutamente a todos. Para que quede claro, verdad, porque as mentiras, as falsedades, as medias verdades teñen as patiñas moi cortas e hai que aclarar a xente a verdade. A todo o mundo recibimos, como nunca, miles de reunións, non centos, miles de reunións, con colectivos de todo tipo. Por certo, moitos deles non eran recibidos antes, agora todos, absolutamente todos, e os alcaldes e alcaldesas exactamente igual. E mire, señor Moldes, todas as preguntas e informes que vostedes nos piden, todos, respostamos a todas as preguntas, a todas as peticións de documentación e de informes. E certamente hai ocasións en que o que se pide obriga aos técnicos a elaborar informes, se leva un pouco máis de tempo. Pero non se preocupe vostede, vostede o sabe ademais, señor Moldes, que non hai ningunha sola pregunta, petición de informe que vostedes teñan feito que non lle respostemos, tanto a vostedes como ao deputado de Son, a todos, sempre respostamos, unhas veces máis rápido e outras veces con un pouco máis de tempo, porque os informes levan moito tempo e os elaboran funcionarios, E, polo tanto, temos que ter unha flexibilidade para facelo. E, polo tanto, que non se pode vir aquí é a faltar a verdade. Eso que non se pode facer. Así que, para que quede claro, recibimos a todos os alcaldes, alcaldesas, a todos. Por certo, máis de unha vez, algúns, 10, 15 e 20 veces, E moitos do Partido Popular, Contestamos a todos os informes e preguntas e recibimos a todos os colectivos, absolutamente a todos, como nunca tiña acontecido, porque me parece que bo que a xente saiba estas cousas. Por eso, ora aclarado, despois das súas reclamacións a presidenta, eu lle quero contestar. E, por último, mire, cando chegamos a este goberno por primeira vez na historia da Deputación, 40 anos, gobernados por vostedes, o Partido Popular, por primeira vez se fixo unha convocatoria a todos os alcaldes e alcaldesas desta provincia para presentarlle o Plan Concellos. Todos aplaudiron, estiveron de acordo, non presentaron ninguna alegación e, polo tanto, esa reunión que vostede pide é que xa se produxo. Así de claro tamén, para que quede claro, por primeira vez en 40 anos nunca se lles tiña convocado a todos para plantexarles un modelo de financiación. Tamén para que quede claro, porque claro, vostedes van dicindo estas cousas e van quedando, e para que non haxa ninguna dúbida de como actúa esta deputación. Sometemos a votación esta moción do Grupo do Partido Popular que solicita un plan de dotación de parques infantis. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Queda rexeitado por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos agora ao punto 4 da orden do día, moción do Grupo Provincial Mixto para instar o Goberno do Estado a que transfiera a Galicia autoestrada a P9. Ten a palabra o representante de SOM, o señor Jácome.
Bo día a todas e a todos. Como todas sabemos, a autopista do Atlántico é unha vía fundamental para Galiza, pois vertebra todo o territorio de norte a sur, dende Ferrol a Tatuí, cumprindo ademais un papel importante na dinamización socioeconómica do eixo atlántico. É unha infraestructura viaria que ademais carece de alternativa, posto que a N550 non ten a mesma capacidade. A AP9 continúa hoxe en mans privadas, tras máis de 37 anos. Esta é unha historia de intereses contrapostos, os dunha concesionaria privada por un lado e os da poboación galega por outro. Os ingresos da Audasa corroboran o negocio rendíbel que lle supón a AP9, aumentando a súa recaudación un 2,8%, o beneficio neto en máis dun 20%, e deixando un resultado positivo de máis de 17 millóns de euros. A poboación galega deixa na AP9 máis de 350.000 euros cada día. Sospeitoso que a recaudación subise tan pouco e o beneficio neto tanto. Isto ocorre porque a concesionaria, en lugar de investir en melloras de infraestructuras e en mantemento de emprego, prefire repartir dividendos. A isto se lle suman as deplorables condicións laborais que coñecemos debido ao terrible falecemento dun traballador nas obras da Ponte de Rande e a través das denuncias do sindicato CIC, que xa viña advertindo desta situación mentras a concesionaria e o Ministerio de Fomento facían oídos xordos. Con estes datos, temos claro que a Audasa non está sendo xestora para prestar un servizo, senón que é xestora para sacar o maior rendemento posible. O Parlamento galego votou por unanimidade a transferencia da AP9 a Galiza e resulta, polo tanto, inaceptable que o Goberno do Estado non asuma democráticamente as solicitudes unánimes do Parlamento galego. Con esta transferencia, consideramos que o control da concesionaria estaría en mans da Xunta de Galiza e, polo tanto, a posible denuncia de incumprimentos por parte da empresa estaría radicada no noso país. E nosas serían as ferramentas para posibles sancións ou denuncias do convenio. A partir de aí, haberá que pelear no Parlamentiño por ese control. Mas iso xa non correspondería a día de hoxe a esta institución, senón que serían as nosas representantes en Santiago as que terían que partir esa cara. En todo caso, estas medidas que propoñemos as facemos dende o criterio de dar solucións inmediatas. Dende a nosa formación, a posición é clara e queremos camiñar cara á nacionalización desta e outras infraestructuras básicas. Dende o inmediato, propoñemos a esta institución un posicionamento político que veña a reforzar as peticións aprobadas por unanimidade no Parlamentiño. Moitas grazas. Grazas. Grazas, señor. Vou a intervir eu por parte do... Evidentemente vamos a votar a favor, aínda que tanto na exposición de motivos como na presentación, a ver, queda como bastante pouco elegante, ¿no?, a atitude do propoñente, ¿verdad?, en canto que a proposta no Parlamento galego foi do BNG, ¿bien?, e xa pasou o Estado, xa vai estar, e digo, xa ten todo un percorrido bastante elevado, e ora traela aquí a Diputación sin citar cal foi orixen, pois bueno, como que soa un pouquiño a oportunismo, se se quere, pero evidentemente no fondo estamos de acordo, faltaría máis, dado que a proposta no Parlamento galego fora a nosa forza política e polo tanto vamos a votar a favor. Señor Regades, isto era... Estoy yo. Ya está. Nos queda. No, pero tempo. Bos días. Non vou usar o tempo todo, así que... Bos días a todas e a todas novamente. Dúas cousas, non? É a verdade que comparto parte da reflexión que fai o vicepresidente, non? Nos estamos a favor tamén desta moción porque así o fixemos no Parlamento de Galicia, non? Parlamentiño non sei o que. O Parlamento de Galicia, onde ten a soberanía de todas as galegas e todos os galegos, o que nos respetamos, e aí fixose un debate que foi aprobado por todas as forzas políticas e que nos respetamos, co cual non entendemos que a mesma moción, copiada e pegada de forma mimética, estemos debatindo nas 4 diputacións en distintos concellos, onde, nos poucos concellos onde vostedes teñen representación, non, cando xa foi debatida e engadida nos distintos sitios.
Ahora, eso sí, xa que atraemos aquí o seno da Diputación de Pontevedra, a reflexión que se fai dende este grupo e as emendas que lle fixemos de Engádega son as emendas relacionadas ca provincia de Pontevedra, porque todos sabemos a peligrosidade que temos nestes momentos nas conexións entre distintas zonas da provincia de Pontevedra. Dende Curro ata Vigo, dende Pontevedra ata Vigo, nestes momentos non temos un vial alternativo. Esa autovía que vai retrasada por parte do Goberno de España, pois sería alternativa gratuita para comunicar pois Vigo, o norte de Pontevedra, pois de forma fluida e de forma tanto no tráfico de pasaxeiros como de mercadorías. Non? Por eso reclamamos, poñemos de Engádega, que instamos ao Ministerio de Fomento a que se suprima a AP9 e a súa PASE en todo o tramo de Pontevedra a Vigo, ou polo menos, mentras tanto, non se construa autovía de conexión de Curro hacia Vigo, que pasa polo aeroporto da provincia de Pontevedra. E tamén queremos instar, como xa fixemos así no Concello de Vigo, iniciativas que tamén se tomaron nos concellos de Redondela, tanto de colectivos veciñales como de colectivos sociales e políticos, instar ao Ministerio de Fomento a que a autoestrada sexa utilizable entre a Avenida de Buenos Aires e o centro de Vigo en todas as súas direccións, adaptándose ademais ás medidas necesarias para minorar o impacto tanto acústico como visual que nestes momentos supón esta autopista a súa entrada na cidade de Vigo, así como levar a cabo unha adecuación completa e que se faja deste tramo un tramo urbano, con paramentos de pintura, señalización, etcétera, etcétera. Co cual, o que lle pedimos é que se engada o punto 4 e 5 a súa moción. Instar o Ministerio de Fomento a que se suprima a peaxe na autopista AP9 entre Vigo e Pontevedra, pois é unha necesidade e unha reclamación histórica, tanto dos veciños e das veciñas do entorno da cidade de Pontevedra como dos veciños e veciñas de Redondela e como os veciños e as veciñas de Vigo, porque nestes momentos estamos completamente aislados e repítolle, como xa fixemos aquí en algún pleno, que a autopista a AP9 no seu tramo entre Redondela e Vigo é a autopista máis cara de toda España, é o tramo máis caro de toda España. Solo hai un tramo que sea máis caro que ese. Somos o segundo tramo máis caro. O siguiente máis caro é o túnel de Guadarrama. E a verdade, a infraestructura que hai de entre Redondela e Vigo, creemos que non está justificado pois ese sobrecoste para levar ese segundo premio de coste no custo do peaxe, no custo da autopista. Entendemos que sí, se sumarán a estas dúas engádegas que lle facemos a súa moción, co cual o voto deste grupo vai a ser un voto favorable. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Señor Bas. Boas tardes. Gracias, presidente. Sempre me coincide con vostedes. Xa temos aquí un lazo de unión. Vamos alá. Ben, efectivamente, esta moción pois xa foi debatida no Parlamento de Galicia. Foi aprobada por unanimidade e nos, bueno, desde desta bancada, pois vamos tamén a dar o noso apoio, unido tamén a ese desgraciado accidente que se produxo en datas recentes. Non? Entendemos que o tema laboral pois, ten que estar controlado e, bueno, eu creo que os tres puntos que se plantexan aí, o último, este concretamente, si cabe, pois debe ter un maior control, un maior seguimento e para que non se produzan temas como os que aconteceron tráxicamente. Non? Nos tamén incluímos unha enmenda, xa o apuntei na comisión correspondente, relacionada coa supresión do peaxe no tramo de Rande. Oxe, bueno, hai un punto que presenta o Partido Socialista, efectivamente, instar a Fomento para que suprima a peaxe no tramo, todo o tramo Pontevedra-Vigo, pero o que me quedou, non sei, a dúbida, é que o dixeron de forma provisional. Isto quere decir que o tramo de Rande tamén sería contemplado como provisional. Eu entendo, desde este grupo entendemos, que o tramo de Rande ten unha singularidade especial.
Señor Regades xa apuntaba, efectivamente, que o tramo máis caro, sin ter en conta os túneles, de toda a rede de autopistas de toda España, e que non ten un sentido de infraestructura para repercutir este coste. Facendo un pouco de memoria, e por eso pido a individualidade e a singularidade desta moción con esta enmenda, que se acepta a enmenda do Partido Popular, porque, repito, Chapela Errande, cando foi, facendo un pouco de memoria, pois aquela época en donde sí se conseguiu a supresión do peaxe na ponte, tamén estuvo metida na reivindicación de supresión dese peaxe. Naquel momento, unha das cuestións que se alegou para que Rande quedara fora do acordo foi que non había unhas medidas de seguridade no entorno da salida para asumir tanto tráfico de entrada e salida na autopista, na autoestrada. Hoxe eso xa non está, xa non está ese problema, hoxe hai unha rotonda que permite a entrada con fluidez do tráfico nas nacionales e, bueno, eso, por outro lado, ten un coste determinado e xa estudado, co cual, bueno, pois eu creo que a singularidade de supresión nese punto de peaxe, bueno, pois se faría xusticia a todo este agravio comparativo que durante todos estes anos estuvemos pasando o Concello de Redondela. Por outro lado, esta reivindicación está solicitada pois desde fai anos, desde todos os grupos políticos do Concello, asociacións culturais, asociacións de empresarios, clubs deportivos, comunidades de montes, asociacións veciños, representantes da AMPAS, o sea, é un clamor contra este peaxe polo inxusto que é. Estamos de acordo tamén que se poderían reivindicar moitísimas máis cousas, porque a ampliación da peaxe de autoestrada está facéndose. Hai unhas reivindicacións feitas desde o Concello de Redondela e a diputada de Redondela que teñen as súas filas o sabe, apoia, pois de temas de pantallas de acústicas, ruidos, contaminación, etc. etc. Estamos de acordo no pleno e creo que aquí vamos a estar de acordo igual. Entón, eu pediría que se mantivera ao señor representante, señor Jácome, a nosa singularidade, que se tratara como algo singular, e, bueno, porque si se inclúe dentro de que da petición do punto 4 que din os do Partido Socialista de incluir de supresión de toda peaxe, quedaría diluída e, ao mellor, non tratada con a singularidade que se merece por ese agravio que estamos tendo, un agravio comparativo, de ter que soportar a autopista, ten que soportar as ampliacións e, ainda por encima, pagar o peaxe máis caro de toda España, suprimindo o tema dos que son os túneles. Moitísimas gracias. Gracias, señor Bas. Señor Enrique, señor Jácome, ahora son tres minutos. Sí. Centrándonos no que son as emendas presentadas e non en debate sobre se o Parlamento galego é ou non é plenamente soberano, que sería un debate longo, longo, aceptamos as engádegas propostas tanto polo grupo do Partido Popular como polo grupo socialista. Nos entendemos que o punto 4 que propón o Partido Socialista xa incluiría a enmenda do Partido Popular, pero bueno, se o enmendante do Grupo Popular prefire que vayan por separado, tampouco temos inconveniente. Gracias. Gracias, señor Jácome. A ver, nos non temos ningún problema en aceptar que se incluyan as tres, o cual pasaría a ter seis puntos. Non sei, seis. Pasaría a ter seis puntos. Alguna intervención máis ou procedemos á votación? Ben, pois procedemos a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos diputados e diputadas presentes, que, se non me engano, son 26.
Vamos a parte de asuntos fora do día, non hai. Información e control, dar conta do informe e intervención do período medio de pago a proveedores correspondente a xuño 2017. Algúnha intervención, aclaración, suxerencia? Ninguna. 7, dar conta do informe e intervención relativo ao cumprimento durante o segundo trimestre de 2017 dos prazos de pago de obrigas en relación. Algúnha comentario, intervención? Non hai. Quedado conta. 8, dar conta das resolucións presidenciais. Estaba na carpeta, supoño que todos os grupos as miraron. Algúnha aclaración, intervención? Ninguna, queda dado conta. 9, rogos e preguntas. Señor Moldes. Sí, antes, cando falou a presidenta, medio nos decía que mentíamos. Podríamos ter unha relación, pero vou preguntar solo por un colectivo. Queríamos preguntar si a Asociación de Mourente de Moldes foi recibida por algún político desta institución, como se nos asegurou que todas as asociacións foron recibidas, nos preguntamos simplemente por unha xa. Eso podo aclarar yo. Ese asociación ou esa suposta asociación, que non sei se tan siquiera está constituída, creo que no registro non está, pois resulta que deu pedir entrevistas con, bueno, pois 6 ou 7 concelleiros de Pontevedra, 6 ou 7 diputados de aquí, a parte de tal. Bueno, como parece ser que o asunto era Príncipe Felipe, recibeu no director de Príncipe Felipe, que, por certo, meteu unha cámara e fixe fotos sin permiso, para que se vexa de que estamos falando, vale? E, polo tanto, entendeuse que estaba o seu problema, que era con Príncipe Felipe en concreto, mas cos que non sei que se gustaban uns lombos previstos ou non, pois douse por zanxado, porque entre outras cousas non sabíamos a quen remitilo, porque se pide pasete está claro que non hai nada claro, non? En ese caso concreto, esa é a resposta. O como problema afectaba o Concello naquel momento, polo Concello sí, aseguro yo. Bueno, ese Mosquera, pide pasete que quere. Señor Mosquera, non me devoltas que sabe... A ver, pregunta é simple. Algún político recibiu ese colectivo desta casa? Pero se pide con 7, a que un quen está pedindo? Que quere? A ver, é fácil de todo, sí ou non? O problema que plantexou, coñecémolo. Foi plantexado e punto. Entonces, a presidenta nos asegurou que todos os colectivos foron recibidos ou por ele ou por un diputado. As preguntas non dan lugar a debate. Bueno, pues, outras máis cousas. Señora Piñeiro... Hola, bons días. Bueno, pedín a palabra anteriormente cando falou a presidenta, pero bueno, ahora non está aquí, por eso quería facer esa pregunta, si na súa exposición se refería a alcaldesa de Moraña en algún caso. Por eso quero clarificar, simplemente para que quede claro, que contra a alcaldesa de Moraña non hai ninguna sentencia por insultos. Gracias, señor presidente. Ben, según Tomás, señor Jácome... Ten previsto a Deputación involucrarse ou realizar algunha actividade relacionada co pergamino Vindel? Que quere? Resposta oral ou por escrito? Señor Leal. Xa pensei que non iba a intervir neste pleno. Sí que hai prevista unha subvención para a Universidade de Vigo para colaborar nun simposio que se vai desenvolver a finais de ano en Vigo polo tema do pergameo Vindel, e sí que hai unha colaboración. A colaboración precisamente está cifrada, se mal non me equivoco, en 19.000 euros. Estaba nos propios orzamentos da Deputación. Entón, eu, por facer un chascarrillo, hai veces que hai que verse tamén os orzamentos e ver o que hai para saber tamén estas cousas, e sí que se vai a colaborar. Gracias. Gracias, señor Biel. Señor Vas aquí. En relación a unha pregunta que xa fixen tamén ao rematar o verles pasado as comisións, me gustaría saber para cando ten pensado os servicios de encargados da Deputación instaurar o expediente electrónico para facilitar, pois, o traballo de todos nós. Me contesta, non me contesta?
señora presidenta. Sí, me contesta usted. Disculpa, no me escoité. Yo repito a pregunta. Para cando ten pensado instaurarse ou está planificado instaurar o expediente electrónico, todo o servicio de tramitación electrónica na Diputación, para que podamos ter, entre outras cosas, acceso aos expedientes, de plenos, etcétera, etcétera? Está moi avanzada de forma inmediata, pero en todo caso, para que vostede poda ter as fechas concretas e coñecelo, lle respostamos por escrito, pero está xa moi, moi avanzado. Así que lle contesto para que vostede teña todos os datos concretos. Veña, gracias. Dado que hora é? Perdón, que non teño reloxeo. Estaba previsto o pleno extraordinario para 1:30. Lle pregunto a todos os deputados si están dispostos a que non fagamos un impasse e comencemos xa co extraordinario. Bueno, pois rematado o pleno ordinario, imos a facer agora o pleno extraordinario.